hai unha... Ah, es verdad. Eu chamo-me Laura e vamos a entrevistarte sobre a túa vida aquí no comercio. Cando empezaste? Eu empecei fai 24 anos. Pois tiña como 18, 19 anos cando empecei. Empecei coa miña nai, que era a que tiña o posto de peixe, fui empezando a colaborar con ela e despois pasei de ser a colaboradora a ser a xefa. Cando xa ela se xubilou, pois quedeime eu aquí o posto. Cando... O sea, que te chamou a atención? Pois que naquel momento, pois, miña nai necesitaba axuda. Podes traballar nunha? E ti que estás preparada para iso? Este traballo é moito de homes, Pero que? Pero non, creo que non. Mellor... Ti crees poder? Non creo, é un traballo moi masculino, ti non deberías ir. Bueno, pois se é a túa elección, adiante. Mira, por exemplo, son os graves que é un pecado que lle dixen onte, porque estaba moi cara a xuba. Pero ves, eu encargolle dous de pitufo, chincho, da sarra, pante, badeixos, sardiña, mandame o precio, deixame o hielo, eu polas mañás coloco, e fago a miña venta, e cando acabo, se teño a sorte, pois, marcho para casa. E se non, pois a veces co teléfono, chamo a clientes, a ver se me collen para poder rematar, teño algún restaurante.